Samuel eu debería coñecer. De feito, eu simplemente coñecese Samuel moito, e o collese, metese nun libro, sería unha biografía de Samuel, non? Entón sería, ese libro se trataría a vida de Samuel. Pero non é o caso. A mí me gusta facer libros de ficción, entón normalmente non adoito coller unha persoa tal e como está a meter un libro. Sí que é certo que algún personaxe dos Megatoxos está moi baseado en persoas que eu coñezo. É un personaxe, sobre todo un secundario, que é tal cual unha persoa que eu coñezo. Ben, que vamos facer agora con Samuel? Imos, para que vexades un poquinho, imos crear un personaxe a partir de Samuel, non? A partir do que temos aquí de Samuel, imos crear un personaxe a partir do que eu vexo de Samuel. O que pasa que non sei que tipo de personaxe facer. Bo, malo, invisible, que o primer inglés non o ve. Se falaron todos xuntos, se falaron xuntas de hoy. Unha cousa importante é que ten en conta que primeiro agora vou deixar por rotulador, non? Obviamente, cando eu traballo con ilustración por libro non vou tardar en sacar o arquivo, que tardo pouco, pero para unha ilustración como esa ou como a outras me pode levar horas. Ben, imos aló, a ver que nos sae con Samuel. Por favor. Imos de cambiar de opinión. Imos de poner así. Yo voy a cambiar un poquillo de ropa. Voy a poner una ropa. Vale, chao. Non podes. Non tens que apagar ou volver a apagar. Vale, pues sacas unha comesa para sacar todo menos ese personaje. Pago aquí. No, porque con esta non se pode gravar. No, bueno, pues sacamos a foto. ¿Esta queda con conmigo? Sí. ¿Cómo puedes comer aquí? Que todavía no echemos esta. ¡Ay, viuda! Casi más de la espalda que... Xa vos paso despois eu este, vale? Imos de cambiar un poquinho a cara para que sexa un pouco máis malo. Voy a poner, cambiarle o pelo. Voy a ponerle así o pelo longo.
Pois, que me toma a mí con esto. E agora